Bueno, sinceramente, eu descoñezo os motivos por os que traen isto hoxe aquí. Imagino que será para tentar calmar os ánimos simulando que sí están a facer algo, a traballar ou algo así. Non sei, a verdade é que xa casi prácticamente nin me importa. O que sí sei é que traer isto hoxe aquí é un insulto a nosa inteligencia, unha bravuconería por parte de quenes saben aprobar un ensalitario e solitario a lei a que hoxe fan referencia. Unha lei que xa denunciamos aquí é claramente privatizadora, serve para trasvasar pacientes da pública a privada. Unha lei mal plantexada, confusa, que deixa a maioría do seu contido para un regulamento ou para regulamentos posteriores. E unha lei que mestura dereitos que xa estaban regulados por outras leis e normas. En resumo, unha lei que combatimos e combatiremos por innecesaria, por pouco rigorosa e por ser un instrumento privatizador. Logo, non ten sentido ningún, senón é dentro dunha mofa ou dun escarnio, pretender que nos hoxe aquí apoiemos unha iniciativa que pide o desenrolo desta lei. Sin embargo, a presentación da iniciativa si denota cousas do goberno, porque pon en evidencia a inoperatividade desta lei. Esta lei foi aprobada fai medio ano e tiña que entrar en vigor dous meses despois de ser publicada. Esta iniciativa do PP pedindolle ao goberno do PP que desenrole un dos regulamentos dependentes desta lei, imprescindible parece ser, en teoría, para o seu funcionamento, 4 meses despois de que xa tivera que estar funcionando, xa fala de que na práctica a lei é inservible e o único que fai é xerar problemas nada máis comezar. É dicir, fai 4 meses que en teoría a espera se tiña que estar a regular pola nova lei e, sin embargo, non é así, porque non teñen vostedes definidos os criterios de prioridades. Entón, como van facelo? Hoxe, o grupo do PP está deixando en evidencia o goberno do PP. Por iso xa advertimos no seu momento de que esta lei era inconcreta, porque a grande parte das cousas as deixa para regulamentos posteriores. Verdade, señor Santarices, o debatimos durante a ponencia. Fíxese se o goberno é incapaz de xestionar a nosa sanidade, queres que son os que defenden as privatizacións e os negocios das clínicas privadas, nin tan sequera son queres de regular adecuadamente as normas que eles mesmos aproban para descapitalizar a nosa sanidade pública. É prácticamente como unha sátira. De feito, é de agradecer que o seu PP deixe en evidencia as carencias do goberno do PP. E así está a nosa sanidade manga por ombro. E mentres o goberno, a través do seu grupo, enreda no Parlamento sentando as bases de privatizacións a medio prazo, no Executivo non perden tempo e van privatizando pinga a pinga toda a nosa sanidade. Como xa lle dixen antes nas anteriores intervencións, xa lles dá igual ata as formas, ata as sentenzas, ata a legalidade. Xa buscan vostedes maneiras de saltalo todo. Como se saltan pues, o contido da licitación do contrato do novo hospital de Vigo no tema das prórrogas, como se saltan a normativa europea de descanso nas gardas dos PAC, xa debatimos en comisión. Como se saltan os dereitos laborais movendo persoal fixo, estatutario, consolidado a outros servizos para cubrir vacacións, etc. Non esperen, polo tanto, que apoiemos unha lei que foi contestada por milleiros de cidadás e cidadás nas rúas galegas, por profesionais, por sindicatos, por colectivos sociais e a que nos pusemos desde o primeiro momento. E con isto, como con todos, señorías, o goberno fará o de sempre, que lle dé a gana, porque, ante todo, goberna non para, sino contra o pobo e sen o pobo.